A confraría de Porto do Son pasa por un momento complicado. Os ingresos redúcense ao non venderse na lonxa local os produtos, polo que se viron obrigados a poñerse o cinto e diminuir os gastos do pósito. A situación das confrarías galegas non está a ser a mellor, consecuencia de anos malos e da caída do marisqueo da escaseza de especies clave. Porto do Son está a pasar por un momento complicado no que a entidade subsiste como pode, moitas veces facendo malabares para non entrar en números vermellos. A cofradía, bueno, pois aí estamos peleando, son tempos moi duros, tempos que hai que recortar moitos gastos, porque cada vez temos máis gastos e menos ingresos, porque os barcos cada vez teñen menos cuota e menos pesca, pero bueno, as contas deste ano deronolas esta semana pasada e temos un superávit de 2.500 euros, e todo que sea superávit, de que sea un céntimo, pois eso é moi bo. Apunta que a confraría non está para gañar cartos, senón para investilos nos mariñeiros. Entonces, que ti teñas un superávit de 2.500, bueno, o ano pasado tuvámoslo de 15, este ano vendemos moito menos, pero xa éramos conscientes e xa reducimos moitísimos gastos. E destacou a implicación de todos os membros da confraría para continuar coa actividade. Aquí dan a vida todos, aquí todo que venda aquí, todo é tan importante un percebeiro a pé como un barco do cerco. Cada un nos seus límites, os barcos dos cercos ti ten en conta que tamén a nos danos moito gasto. O sea, danos moitos ingresos, pero tamén nós tuvemos que a fábrica de xeo montámola por eles, consume un montón de electricidade. A ver, o cerco ben é certo que dá un plus, non? Dá un plus e dá vida, porque cando tes aquí 4 ou 5 barcos, que cada barco leva 12 ou 15 homes, hai moita máis vida no puerto e movimento de camións, de xente, de todo, entonces un plus dallo, pero bueno, pero aquí todos sumamos. Dende as embarcacións máis pequenas ás máis grandes, sen embargo, sostén que a lonxa está prácticamente sen actividade porque aquí o que nos mata é Ribeira ao lado. E claro, sí, aquí todo se vende en Ribeira, e a navalla tamén se vende en Ribeira. Ahora mismo non. Nada, mellor de 4 peixes que se facturan aquí a algún peixeiro local, pero prácticamente nada. xa que case todo o capturado comercializase en Ribeira. Temos aquí barcos moi importantes que pescan moitísimo, pero nós dámoslle todos os servicios, dámoslle todo aquel, pero véndenos en Ribeira, eso mátanos. As lonxas pequenas non só son, mátanos a todas as lonxas. Por exemplo, os que están ao lado de Coruña, a Malpica, Callón, pásalles exactamente o mismo, Laxe, tamén lle van a vender o peixe, porque hoxe centralízase todo, os da zona de Vigo pásalles o mismo, porque falas que as cofradías, e nós estamos matando, estamos morrendo por culpa deso. O patrón maior sonense afirma que a confraría dá todos os servizos aos mariñeiros, dende a pesaxe do produto ata o xeo, pero apenas se xeran ingresos. Lamenta que se non muda a situación, o opósito quedará só para dar servizo.